Mañá comeza a vedado, polvo en Galicia, rematará o 5 de xullo. Deste xeito, queda expresamente prohibida a captura desta especie en augas nas que Galicia ten competencias, tamén para a pesca marítima de recreo. A vedado polvo en Galicia comezará mañá e rematará o 5 de xullo. Así o especifica a resolución do Plan Experimental para a xestión desta especie para a campaña 21-22 que establece o período de veda para este ano entre o 30 de abril e o 5 de xullo. As caturas desembarcadas o 30 de abril poderán ser comercializadas tamén o 1 de maio naquelas lonxas nas que tradicionalmente se viñesen realizando vendas de polvo sábados. O período de vedado polvo significa que queda expresamente prohibida a captura desta especie por medio de calqueira arte en augas nas que Galicia ten competencias en marisqueo. Polo tanto, as embarcacións dedicadas á captura do cefalópodo con nasas deberán retirálas do seu calado e leválas a porto. O tempo de veda é tamén aplicable á pesca marítima de recreo e ás capturas con calqueira ou outra arte distinta á nasa de polvo. A veda é unha das medidas técnicas que comprende o plan experimental da especie co fin de axustar a xestión pesqueira ao seu ciclo de vida e así proteger a súa reproducción e contribuir a unha explotación máis sustentable. A Consellería do Mar e o sector consensuaron un novo plan do polvo para o vindeiro ano, que entra en vigor mañá e permanecerá vixente ata que se publique o plan do ano que ven, que fixará a seguinte veda. Segundo establece o plan, a partir do 5 de xullo ata o 31 de agosto, a cota máxima de captura da especie de 30 kilos por barco e día. A esta cantidade engádenselle 30 kilos ao día por cada tripulante enrolado a bordo, ata un máximo de 210 kilos ao día. O resto da campaña, a cota máxima será de 50 kilos por embarcación e día, cantidade a que se engaden 50 kilos ao día por cada tripulante enrolado a bordo, ata un máximo de 350 kilos por día.